Hoxe asistimos á procesión das antorchas da Virxe de Fátima aquí en Ourense. Moita xente seguindo aquí a Virxe con dúas cousas na man. Un transistor e unha vela como esta. Aquí solamente non hai música, non hai nada, solamente salir a Virgen polas calles, pídese a xente que porte transistores para poder seguir o rosario e que todo o mundo escoite. Con esa radio algunha xente tamén para escoitar ese rosario que dura ata que se chega a catedral. Xustamente, salimos de aquí ás 11 menos cuarto e chegaremos á catedral aproximadamente sobre as 12 da noite. Todas as flores recolléronse durante toda a semana e máis, o máis fuerte foi onte que foi ás 4 da tarde a ofrenda das nais. Ora que a Virxen levas todas no seu corazón, porque como eu digo, cada flor é unha oración, é unha intención da xente que lla dá a Virgen. E as cores teñen o seu significado. Os claveles blancos e os claveles rosas son por o número de fillos. E o roxo é por as persoas ou os fillos que estaban difuntos. E agora, ao pasar a Virxe, xa están vindo a buscar pétalos das flores que sobraron para, dende as ventanas, que é unha fermosura velo, tirarlle aos pétalos de flores á carroza. A verdade é que é emocionante. Pois mira, temos carabeis que levaron onte as nais de ofrenda á Virxen de Fátima. Pois desde que sale da igrexa hasta que chega á catedral... Todo pétalos. Todo pétalos. É super, impresionante. E isto desde sempre? Desde sempre. Un poco tradición por mi madre, que empezó a venir ella, y vamos a la novena y por último pues a la procesión, y llevamos viniendo pues muchos, yo recuerdo desde niña. É a primeira vez que ves? Direi eu que non. Non. Vemos desde nenos os dous. Vivimos no Couto, e entonces de nenos tiñamoslle moito cariño á iglesia de Fátima. Don José facíanolo moi fácil, cuidaba moito dos nenos, íbamos a catequesis, tiñamos cine. Entonces isto vivímolo sempre. Me casé en el 75 y yo ya la acuerdo de esa edad. ¿Cuántos años? Toda la vida, desde que era pequeña. Primero venía con mi madre y ahora vengo con mi tía, con mi hermana, con los que cuadre. É bonita non só a imaxe, sino tamén a procesión en sí, ¿no? Sí, la procesión y lo que lleva pues a adorar a la Virgen, un poco referente a las madres. Ten moita devoción aquí por esta Virxe de Fátima, ¿no? Ourense. Muchísima. Lo que pasa es que yo noto que hay menos gente cada año a la procesión. Pero tú co transistor ves sí ou sí? Ah, sí. Tú sempre. Hombre, yo le hago caso a don José, lo que dice. Lebracho ofrenda de flores ou? Sí. Pues llevé 3 clavelecitos porque tengo 3 hijos y uno por mi madre que acaba de fallecer.